Bueno, este terreno está en caída, vale? Puxaron o láser con a angulación e está facendo unha rampa costa arriba. Bueno, máis ou menos así para que se aprecie un pouco, ves? Vale, o láser está aí arriba. Aí, opa. Para ben ser, vale, o malo que o trípode do láser non dá máis altura. Esos láseres tiñan que estar na punta de arriba do mástil, porque así que se a máquina tuvera que girar, pois non lle estorbaría a cabina aos láseres para seguir regulando, vale? E isto a nivel el solo. Solo tens que orientar para onde botas o material. Aí falta material.